Tres feridos nunha pelexa rexistrada esta pasada madrugada entre varias persoas que traballaban na montaxe das atraccións das festas de Boiro. Víronse implicadas máis dunha dúcia de persoas, das que dúas tiveron que ser evacuadas ao PAC do Centro de Saúde. Que tal, saudos? O Servizo de Gardacostas conta cunha nova patrulleira. Vilanova de Arousa acolleu o acto de entrega encabezado polo presidente da Xunta. Alfonso Rueda sinalou o compromiso do goberno galego con dotar o servizo dunha frota máis moderna e eficiente. Rianxo saca a licitación a renovación do sistema de alumeado no seu centro urbano. O proxecto, cun orzamento de preto de 550.000 euros, será realizado con cargo a unha subvención do Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía. O Partido Socialista denuncia purgas, colocacións a dedo e outras irregularidades na política de persoal do Partido Popular na Deputación de Pontevedra. A formación asegura que este tipo de prácticas son habituais no goberno provincial. Sanxenxo xa presume das súas 18 bandeiras azuis nas praias. Este ano incorporase á lista a praia de Pampaído. O municipio sitúase como o referente de toda España, repetindo como o concello con máis insignias. Hoxe tamén izaron en Vila García os seus dous distintivos na Compostela e no Campanario. E unhas 25 embarcacións e preto dun cento de tripulantes participarán na 30ª edición da Regata Fenor, que se celebrará os días 11 e 12 de xullo entre os náuticos de Portonovo e Barraña. A principal novidade deste ano será a incorporación da categoría IOTA 80 de embarcacións monotipo. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas en Canal Rías Baixas. E comezamos con esa pelexa entre feirantes en Boiro. Tres feridos nunha pelexa rexistrada esta pasada madrugada entre varias persoas que traballaban na montaxe das atraccións de feira en Boiro. A liorta producíase pasada medianoite na Avenida da Constitución. Víronse implicadas máis dunha dúcia de persoas, das que dúas tiveron que ser evacuadas ao PAC do Centro de Saúde. A piques de comezar as festas de Boiro, o inicio das celebracións ven marcado por un suceso. Unha multitudinaria pelexa entre varios feirantes que traballaban no montaxe das atraccións saldouse con tres feridos. Os feitos tiñan lugar esta pasada madrugada na Avenida da Constitución. A orixe do conflito foi unha discusión que foi subindo de ton ata derivar nunha brutal pelexa na que se viron implicadas máis dunha dúcia de persoas. Algunhas mesmo utilizaron barras de ferro e outros obxectos metálicos como arma, causando feridas de diversa consideración, especialmente a dous dos implicados que tiveron que ser trasladados ao PAC da localidade. Efectivos da Policía Local e da Garda Civil de Boiro desplazáronse ata o lugar dos feitos para tratar de identificar os implicados. Malia que xa abriron dilixencias para investigar as circunstancias do suceso, polo momento non constan denuncias presentadas. Mentres tanto, o Concello de Boiro ultima os detalles do dispositivo especial de seguridade para as festas, que ademais do incremento de efectivos na rúa, contará por primeira vez cun posto de mando avanzado, consistente nun sistema de videovigilancia para controlar en tempo real os puntos neurálxicos da festa. Procederase tamén á regulación do tráfico para minimizar as molestias derivadas do peche dun dos carrís da Avenida da Constitución. Habilitaránse novas áreas de estacionamento e os aparcamentos da Praza de Galicia e a Boqueira da Negral permanecerán abertos durante as 24 horas. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
A Garda Civil desartellou un punto de venda e distribución de droga en Dodro. Foi no marco da denominada Operación Basai. A investigación levada a cabo dende o posto principal de Boiro saldouse coa detención dunha persoa como presunta autora dun delito de tráfico de drogas. Intervíronse 45 doses de cocaína, 816 de resina de haxix e 417 gromos de marihuana xa preparadas para a súa venda. Fontes do Instituto Armado agradecen a colaboración veciñal que permitiu levar a cabo este operativo, co que se dá por desartellado un importante punto de venda e distribución de sustancias estupefacientes a pequena escala, que abastecía a consumidores de toda a comarca do Sar. Realizadas as correspondentes dilixencias, o detido pasou xa a disposición xudicial nos xulgados de Padrón. Susto en Sanxenxo, 6 persoas tiveron que ser desaloxadas dun edificio en Silgar por un pequeno incendio. O lume declarouse nunha xeadería dun inmoble situado no Paseo Marítimo. En concreto, o foco tivo a súa orixe nun cadro eléctrico no exterior do establecemento. As lapas o afectaron a pequena parte da fachada, xa que a gran afluencia de xente por esa zona permitiu detectar o lume con moita rapidez e sufocalo en cuestión de minutos. Con todo, os servizos de emerxencia optaron por desaloxar 6 persoas do primeiro andar do edificio por precaución. No operativo interviron Emerxencias de Sanxenxo e a Policía Local. O Servizo de Gardacostas conta cunha nova patrulleira. Vilanova acolleu o acto de entrega encabezado polo presidente da Xunta. Alfonso Rueda sinalou o compromiso do Goberno galego con dotar o servizo dunha frota máis moderna e eficiente. Esta é a sexta que se suma ao equipo dende o ano 2018. Unha nova patrulleira incorpórase dende hoxe o Servizo de Gardacostas. O acto de entrega celebrouse esta mañá en Vilanova, encabezado polo presidente da Xunta. Son os primeiros que responden cando un incidente no mar, que por desgracia, como recordaba Gonzalo, ás veces se producen e, por lo tanto, hai que estar sempre preparados. Larga singladura, boa sorte para os seus mariñeiros e que o veamos por aquí moitas veces e que non teña que facer, que o fará, por desgracia, moitas labores de auxilio, pero se está dotado para iso, é unha garantía para todos nós. Esta embarcación bautizada Punta Faxilda é a sexta que se incorpora ao servizo dende o ano 2018. Ademais, o presidente asegurou que a Xunta ten orzamento asignado para outra máis proximamente. E con eso seguir renovando un servicio que ten que estar operativo 100%, que é fundamental. Rueda salientou o traballo que realizan dende o servizo. Están operativos as 24 horas os 365 días do ano. Gardacostas leva salvado as vidas de 1.800 persoas dende hai máis de 30 anos. Ademais, os datos do último ano indican que o servizo realizou case 10.000 inspeccións, comisou máis de 36.000 aparellos de pesca prohibidos e incautou preto de 28.000 kilos de especies mariñas. Por eso hai que seguir recoñecendo o seu labor, modernizando, e por eso esta Punta Faxilda que os entregamos, un barco de última xeración, acabades de comprobar o seu funcionamento, que o galla tenga unha longa vida e que sexa útil para preservar unha das cousas que temos que coidar máis, que é o noso mar, o noso litoral, os nosos recursos e a nosa vida de sempre e a que ten que vir no futuro. O Punta Faxilda, que tivo un orzamento de 1,4 millóns de euros, terá unha tripulación de entre 3 e 6 persoas e actuará nas rías de Arousa, Pontevedra e Vigo. A súa base estará en Portonovo. O Servizo de Gardacostas conta na actualidade con 140 efectivos, 2 helicópteros e 9 bases distribuídas por todo o litoral galego. Seguimos no mar, malia que aínda é prematuro facer balance, o arranque da campaña do polvo tras meses de veda non deixou moi boas sensacións. As dúas primeiras xornadas deixaron menos capturas que en anos anteriores, aínda que a cotización foi bastante boa. En Ribeira, unhas 80 embarcacións iniciaron a campaña do polvo tras 2 meses de veda. Aínda que levou bastantes horas, nestas primeiras xornadas a maioría volvían a Porto co tope de capturas, fixado este mes de xullo en 35 kilos por embarcación e tripulante. Pesamos con moito mal tempo, tamén moito vento do nordeste, igual que hoxe. E, bueno, o primeiro día nunca apuraba, non? Pero, bueno, polo que nos din os mariñeiros, pois, a maioría colleron casi o tope todos. Faltou algún kilo e así, pero, bueno, ainda foi unha xornada que se entrampou bastante ben. Na primeira xornada descárganose na lonxa de Ribeira máis de 5.600 kilos, cun prezo medio de case 13 euros. Nos o primeiro prezo foi a 13,90
primeiramente, a última 9,80 tamén, entón, bueno, un precio medio de casi 13 euros, que era un pulpo bastante bo, e, xa che digo, polo precio de momento non hai queixa. Tras este arranque de campaña, condicionados sen dúbida pola forte presenza do Nordés, as perspectivas non son tan optimistas como o pasado ano, aínda que haberá que agardar as próximas xornadas para ver como evolucionan as capturas. Son cifras similares, o que pasa, bueno, que iso depende moito das embarcacións os topes son os mesmos que todos os anos, de que se dediquen ese día a iso, non é? Pois depende tamén a cantidad de xente que teña cada barco que se dediquen ao pulpo, non? Pero, bueno, vemos que non é o mismo que o ano pasado en pouquiño tempo, a mañán xa estaban os barcos descargando ás 11 da mañán, ás 12 da mañán, e este ano pois tiveron que esperar hasta a última hora, hasta a hora de vir para a terra, non? Polo que se falan os mariñeiros, contase que non sea unha cosecha moi boa, esperemos que cambie o tema, pero bueno, polo que din eles, que xa non se vía moito pulpo nos aparellos tampouco é así, que se cree que non vai a ser unha campaña como a ano pasado. Seguimos con máis novas. Rianxo saca a licitación a renovación do sistema de alumeado do seu centro urbano. O proxecto, cun orzamento de preto de 550.000 euros, será realizado con cargo a unha subvención do IDAE, o Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía, dependente do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. Segundo sinalan fontes do propio Executivo, trátase dun dos proxectos máis importantes dos que se levan executado no actual mandato, dado o seu elevado investimento, preto dos 548.000 euros. Rianxo foi un dos 68 municipios de toda España que se beneficiarán desta subvención, enmarcada na segunda convocatoria do Programa de Axudas para Proxectos Singulares de Renovación das Instalacións de Alumeado Exterior Municipal, do IDAE, dependente do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. A actuación permitirá o cambio completo do sistema de iluminación no casco urbano, naquelas zonas que quedaron pendentes da primeira convocatoria desta axuda, ao redor dunhas 500 luminarias, mudándoas por unhas máis eficientes, dotadas de tecnoloxía LED. Cambio de luminarias, mas tamén cambio de cadros de mando e tamén a instalación dun sistema de telexestión para que vayamos tamén mellorando na digitalización deste tipo de servicios, non? A previsión, a axuda que nos concederon supera os 500.000 euros e permitirános no ámbito das luminarias chegar tamén aproximadamente aos 500 puntos de luz aquí na vila, que é onde se concentra este proxecto, que é a zona onde máis luminarias quedan por cambiar de tecnoloxía antiga a unha tecnoloxía LED, que ademais de ser máis eficiente, tamén son moito máis eficaces dando o punto de vista lumínico. Melloraremos moito nese sentido, o cal ven sendo unha reclamación diría que histórica por parte dos veciños aquí da vila, non? Ademais dunha importante mellora na iluminación, agárdase que o proxecto permita acadar tamén un importante. E por outra banda, o Executivo rianxeiro adxudicou tamén as obras de ampliación da rede de saneamento no lugar de Tronco. A actuación irá con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Os traballos contan cun orzamento de preto de 210.000 euros. O proxecto permitirá a conexión á rede xeral dun total de 15 novas vivendas, así como tamén o camping que hai nese lugar. E o Concello de Pontevedra volve sacar a licitación o parque de 12 de novembro situado sobre a pasarela do tren. O proxecto conta cun orzamento de 690.000 euros e un prazo de execución de 4 meses. Sai de novo a concurso público despois de que a anterior adxudicataria entrase en quebra, paralizando os traballos. O importe de licitación mantén o orzamento inicial cunha reducción de 20.000 euros, contía que corresponde á parte das obras que xa se realizaron. Que é unha alegría que volva a salir, porque é unha zona que, en fin, todos vemos que a pasarela é un espacio moi utilizado, non, polos veciños da zona, e isto é unha ampliación xenerosa, non? Bueno, máis xenerosa será o Parque da Parda, que son moitos miles de metros e que está na mesma zona tamén, non? Pero, bueno, todo o que sea espacios públicos, zonas verdes e arboradas que disminuyan a temperatura, neste momento que hai moita temperatura e cada vez irá máis, pois é interesante.
O deseño técnico prevé unha transformación integral do espazo que contará con pavimento continuo de formigón armado en tons branco e negro, delimitado con bandas de granito silvestre e combinado con lousas ecolóxicas con capacidade para descontaminar o aire. Así mesmo, instalaránse pavimentos pododáctiles para garantir a accesibilidade de persoas con discapacidade visual. A conectividade peonil resolverase mediante unha rampla adaptada con pasamás de acero inoxidable que unirá o parque coa rúa Santa Teresa de Jesús Jornet, habilitándose tamén un acceso traseiro ás edificacións. A humanización do espazo completarase cunha fachada vexetal no linde leste para cubrir as medianeiras dos edificios e unha banda arborada na rúa 12 de novembro. O novo parque disporá de bancos, papeleiras e iluminación LED. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, estaremos en Sanxenxo e en Vilagarcía porque nestes dous municipios izaron hoxe as súas bandeiras azuis. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Partido Socialista denuncia purgas, colocacións a dedo e outras irregularidades na política de persoal do Partido Popular na Deputación de Pontevedra. A formación asegura que este tipo de prácticas son habituais no goberno provincial. Que moito nos temíamos que coa chegada do Partido Popular volverían tempos máis escuros que, como todo o mundo sabe, foron marca propia desta casa nesta institución durante dúcias de anos nos que gobernou o Partido Popular. Lamentablemente, o tempo ven a darnos a razón. Falamos de purgas, de colocacións a dedo, de alteracións de procesos selectivos, de incumprimentos da normativa ou de contratacións cando menos escandalosas. É o resumo vergoñento de que incluso non se esconde porque deben de pensar que de novo con eles no poder todo vale e que son impunes. Iglesias sinalou, por exemplo, a persecución que asegura está a sufrir o secretario provincial Carlos Cuadrado. Segundo apuntou a voceira socialista, Cuadrado viu denegada a prórroga da súa praza despois de presentar de xeito reiterado escritos alertando sobre irregularidades nos procesos selectivos. O PSOE ve neste caso unha represalia directa polo que xa remitiron toda a documentación á Fiscalía para que se investigue a posible comisión dun delito de tráfico de influencias. Entre outros casos, os socialistas denuncian o nomeamento de Agustín Reguera, que é delegado da Xunta en Pontevedra, para un posto creado especificamente mediante a modificación da relación de postos de traballo. Un nomeamento no que aseguran non se cumpriron as garantías administrativas esenciais. Estas acusacións xa tiveron resposta dende o goberno provincial. O Executivo asegura que todas as incorporacións e modificacións de persoal se axustan á normativa e que se realizaron, din, con luz e taquígrafos. Ademais, os populares sinalan a súa vontade de desmarcarse das políticas de crispación e do fango. Cambiamos asuntos. Sanxenxo xa presume das súas 18 bandeiras azuis nas súas praias coa incorporación de Pampaído. Este areal súmase á lista por primeira vez, contará con este distintivo que outorga a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor. O municipio sitúase un verán máis como referente de toda España, repetindo como o concello con máis insignias. Ademais da súa calidade ambiental, as praias de bandeira azul deben contar con todos os servizos, entre eles o de socorrismo. En Sanxenxo, máis de 80 persoas velarán este verán pola seguridade dos bañistas. Unha a unha, Sanxenxo foi despregando este xoves as súas 18 bandeiras azuis nas súas praias. O municipio volve situarse como referencia de España, repetindo como o concello que máis insignias ten deste tipo, un distintivo que outorga a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor, recoñecendo a calidade e sostibilidade dos areais. Seguir traballando, darlle as gracias a máis de 100 persoas que fan posible que cheguemos a conseguir as bandeiras azuis, xa pola experiencia que teñen, polo compromiso que teñen con Sanxenxo, e nós desde o concello moi satisfeitos en seguir sendo un referente a nivel nacional. O primeiro dos izados deste ano fíxose neste areal de Montalvo, unha praia que leva 26 anos consecutivos presumindo de bandeira azul. De feito, na lista deste 2026, todas as praias que tiveron bandeira azul o ano pasado repiten e súmase unha máis, a de Pampaído. É a primeira praia, digamos, podo decir casi semi-urbana, non? Porque está ali nunha zona que está un pouco aquelo medio poblado,
máis ben de naves, e que loitou moito o concelleiro de praias, Juan Deza, para que conseguirmos ali bandeira azul, é a primeira praia vindo da ría de Pontevedra que ten bandeira azul. Máis alá da calidade ambiental, estas praias contan cunha serie de servizos, entre eles persoal de socorrismo. O Concello despregou este verán un equipo de 87 persoas. 87 socorristas para cumprir con todo este requisito da seguridade que teñen que ter as praias. Estamos moi satisfeitos de todo este proceso e poder contar con todos estes rapaces como poder servir aquí. 87 persoas, entre socorristas, primeiros auxilios e patróns de embarcacións, máis coordinación, e despois o que se fai en quendas de traballo e descanso, e un mínimo de socorristas por praia de 2, e dependendo do areal e das condicións, pois sube o número de socorristas e de persoal para cubrilo en condicións adecuadas. E con todo preparado para a tempada estival, o alcalde augura un bo verán. Creo que vai ser unha temporada boa, non? É o que estamos vendo, que estes días é verdad que acompaña o tempo tamén, pero eu creo que ainda faltan por chegar esas persoas que teñen aquí a súa segunda residencia, non? Aquí saben que temos 18.000 vivendas censadas nestes momentos, das cuales máis de 11.000 son de segundas residencias, e creo que esas persoas que empezarán a chegar a partir deste fin de semana. E lonxe de aspirar a novos récords, o alcalde di que o importante é seguir mantendo o liderado a nivel español como referente do norte peninsular. Tamén en Vilagarcía izaron este xoves as súas bandeiras azuis, as insignias xa locen na praia da Compostela e tamén na do Campanario, en Bamio. O alcalde foi o encargado de pendurar no primeiro dos areais a bandeira. Alberto Varela destacou o esforzo feito nos últimos anos pola posta a punto deste areal e da súa contorna. Ademais da rexeneración da propia praia, o rexedor puxo en valor a mellora do paseo marítimo, o cambio da iluminación e tamén ese novo espazo verde do ramal situado o carón da praia. Sobre as bandeiras azuis, alentou a calidade ambiental dos areais, así como os distintos servizos cos que contan, destacando tamén o de socorrismo. Neste caso, o equipo estará composto por 12 persoas. Apuntou Alberto Varela que o Concello se irá a traballar para tentar recuperar a bandeira azul da praia do Preguntoiro en Vilaxoán. Un recoñecemento, traballo feito durante todo o ano, un recoñecemento á boa calidade das augas nos nosos areais e tamén praias que teñen, por un lado, garantida a seguridade, cos todos os socorristas que van a traballar para garantir a seguridade de todos os bañistas, e tamén pois praias que son accesibles para que todos e todas os poidamos disfrutar. Creo que esta praia é obvio o cambio que non sufriu, sino que a transformou durante todos estes anos. Foron moitas as accións que se fixeron para que o areal luzca como luce hoxe en día. E xa está en servizo a liña de transporte que conectará durante todo o verán o centro urbano de Ribeira coa praia do Vilar. Os mozos foron os principais usuarios do servizo nestas primeiras xornadas. A liña, con varias frecuencias entre a 1 da tarde e as 9 da noite, brinda unha conexión directa co areal que constitúe un dos principais reclamos turísticos do municipio. A intención do Concello de Ribeira é reducir o uso de vehículos privados para evitar o elevado volume de tráfico que se rexistra nas inmediacións deste paraxe natural durante os meses de xullo e agosto. Unhas 25 embarcacións e preto dun 100 de tripulantes participarán na 30ª edición da Regata Cenor, que se celebrará os días 11 e 12 de xullo entre os náuticos de Portonovo e Barraña. A principal novidade deste ano será a incorporación da categoría IOTA 80 de embarcacións monotipo. Chega a Boiro unha nova edición da Regata Crucero Cenor. Esta proba senlleira, que celebra xa o seu 30 aniversario, conectará os náuticos de Portonovo e Barraña a través dun percorrido marítimo no que este ano tomarán parte 25 embarcacións. Y en total estamos calculando en torno a una media de unas 75 o 100 personas que puedan participar. Tenemos 4 clases, la clase que se llama ORC, que es la clase típica de crucero, tenemos la clase de veteranos, que son barcos anteriores al año 70 y algo. Después tenemos la clase que se llama Solitarios a 2, que la peculiaridad es que solo pueden ir 1 o 2 tripulantes, mientras que lo normal es que sean entre 5 y 7 tripulantes por embarcación. Y este año metimos una clase nueva, que además está bastante pujante, que se llama la clase J80, que es lo que se llama barcos monotipos. Son todos iguales.
Mientras que en el resto de las clases pues puede ir barcos de distinto tamaño, de distinta eslora, etc. Estos son todos barcos iguales. Es un modelo que se llama J80, que aparte, bueno, pues en Galicia empieza a tener fuerza. Están concentrados prácticamente todos en la ría de Vigo. La clase de J80 son en total 23 barcos. Nosotros esperamos contar con una media entre 5 y 7 barcos, que es bastante para poder ir a la regata. Esperamos estar, como siempre, a la altura de las circunstancias. La pena es que no tengamos un náutico mayor para poder coger más barcos, pero con los años, quién sabe, a lo mejor pues decidimos ampliar más amarres, a ver si podemos poco a poco ir ampliando los amarres y sobre todo estos barcos grandes que necesitan plazas ya de 12 a 18 metros para poder sus esloras ser atracadas. Os participantes partirán a media mañá do sábado dende Portonovo para realizar unha primeira etapa ata Boiro, onde terá lugar unha entrega de premios no Pazo de Goiáns. 60 participantes vamos a recibilo no náutico de Barraña e despois nos desplazaremos ao Pazo de Goiáns para que conozcan o Pazo de Goiáns. Ali faremos a entrega de premios e tendremos uns petiscos e, bueno, para nós é importante tamén poñer encima da mesa unha das joias turísticas que temos no noso concello, como é o Pazo de Goiáns. Non só o Pazo de Goiáns, senón o seu entorno e ademais que está moi pretiño do náutico de Barraña. Dende o Concello de Boiro destacaron a importancia de seguir a apoiar estes eventos para promocionar o turismo náutico a través do deporte. Vamos agora con propostas musicais. Sexta edición do Alén Metal Fest en Vilagarcía. Vais a celebrar o vindeiro 11 de xullo, sábado, no Parque da Xunqueira. A cita organizada pola asociación Aínda non vai desta segue medrando cunha produción que supera as dos anos anteriores e cun cartel que encabeza un grupo feminino de recoñecido éxito internacional, Nervosas, e unha das voces máis representativas do metal español, Leo Jiménez. A lista de concertos complétase con actuacións de Pitch Black, Cabodano e Resurge, todas de balde. Imos traer pois a Leo Jiménez, que digamos que cantando en español, en castelán, pode ser unha das voces do metal da historia, non? É dicir, é unha das voces máis recoñecidas a nivel mundial, é dicir, tanto en Sudamérica como en España. Despois teremos unha banda brasileña de mulleres que se chama Nervosa, que digamos que é top mundial, non? É unha banda que neste momento pois ten un auxe brutal, non só na escena do metal, é dicir, tanto en redes sociais, pois polo que proxectan, tamén son unha banda pois que se ten moi en conta, non? Ano a ano se superan e, bueno, este ano seguro que xa nos teñen algo moi grande e moi ben montado previsto, con total seguridade, e os heavies, a verdade que en Vilagarcía están moi ben acollidos, estamos moi orgullosos de albergar todo tipo de músicas e o heavy metal tamén pode ter cabida na nosa cidade. É dicir que este é o segundo festival de metal máis importante de Galicia, así que nada, o Gallá siga medrando. Rematamos o tempo das novas, neste caso con música tradicional que inundou a parroquia de Aguiño en Ribeira no Festival Sons organizado pola Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño. Contou coa actuación das Sete Linguas e Bailadela, así como os Liantes de Artes, Chorimas de Queiruga e o concerto de Lolelia como grupo convidado. A xornada rematou cunha foliada popular. Deste xeito, marchamos por hoxe. Aquí estaremos mañá.